Pero claro, é distinto se eu falo con miña tía Filo para entretela e con miña tía e outra veciña que ven e non sei quen, e unha nova e unha bella, que se entrevisto como historiador a un guerrilleiro, por exemplo. Non, claro, claro que hai un enorme poder, parece que o poder é distinto se eres psicanalista ou psicólogo, ou faz terapia ocupacional, ou faz intervención sociocomunitaria, ou se eres historiador ou historiador. É distinto, non? E eu aquí, digamos, quero bater en ferro frío e dicir, imagina que cando queres, o sea, cando eu estou entrevistando na Habana a un señor, que non me impresión, está cansado de él, que é o exemplo que hai que poñer, a un señor que me ten que explicar por que deixou a guerrilla en 1953. E quero que me conte a verdade. E é capaz de contarme como executou a de la Torres. E me explica perfectamente. E eu tiro ese fío. Teño que tirar un fío que para ele é doloroso, pero para mí é fundamental, porque eu non estou en terapia. Estou facendo outra cousa que é moito ben desagradable. E imaginarnos entrevistar ao torturador ou ao verdugo, que hai colegas nosos, hai entrevistas, aí, despois calaban, pero nós temos Doña Seixas, entrevistou a un falanxista de Ourense e non vou pasar xente. Con moita sensibilidade, entrevistou, claro. Para que él dixera todo o que tiña que decir. Efectivamente, eu creo que a cuestión é que o dixiche moi ben, non? É dicir, facendo eso, temos un enorme poder, pero tamén temos que saber, o sea, nos leva por camiños que son complexos según o punto de vista que adopta, non? E aí os historiadores, como digan a mí, son moi contidos. Claro, necesitamos saberlo todo. E máis, por un exemplo, non conseguimos saber en todo o proceso de novos negocios, que o Gustavo, que estuvo a punto de conseguirlo, que ninguén nos contara algo que non está contado, que é a violación. Non hai ninguna violación en todos os abusos que houve as mulleres, que podemos imaginar, supoñer, rapar así, había fotos, pero eso, todos os abusos que nos tienen que contar, pues non lo conseguimos. Claro, aí xa falas de un uso no pasado, de una fonte oral, como fonte, efectivamente, xa máis... Que, bueno, que poño encima da mesa, precisamente porque todo tan complexo, que pode servir para cosas tan diferentes. Sí, super interesante, porque para min é esta cuestión que comezaba, de onde poñemos o foco, non? E non é mellor poñelo nas persoas que nos datos, para nada. É necesario falar con persoas poñendo o foco nos datos tamén, porque esa información, como digo, a precisamos tamén a nivel político e social, non? Sí, para min é como saber desde onde o estás facendo en cada momento, a veces desde os dous sitios, porque eu neste programa estou desde os dous sitios con axendas diferentes, vale? Porque hai unha axenda máis historiadora que eu quero coñecer datos, claro que os quero coñecer, e outra na que os quero cuidar, e quero que sea un espazo bo para eles e para eles, non? En todo caso, para min, incluso sendo historiador ou historiadora, é como o respeto ante a persoa que tes diante, que é unha persoa, tamén se é un torturador, é unha persoa, e tamén saber, o sea, como, bueno, xerar un clima agradable para poder chegar a eses datos, non? Preguntar todo o que haxa que preguntar, e se nun momento tens que parar, pois tamén, non? Porque non, porque esa persoa xa non quere seguir máis por aí. Pero entendo que sea como moito máis, sí, non? Un preguntón insistente que se estamos facendo outra cousa. Pero bueno, nós estamos sendo moi preguntonas, o que pasa que é como... Vale, así é. O que ti contas sirve para, justamente para entender como proceder ás veces en ámbitos complexos que nos consta traballo proceder, precisamente, eso é o que quería decir, non? E unha cosa que me quedou, o tema do colectivo, que justamente nós que traballamos máis sobre o mundo rural, claro, a xente non fala do común, ninguén fala do común. E máis, a xente que crear, durante moitos anos, se facían entrevistas individuais, e sempre ao final había tres voces ali. O fillo, o irmão, tal, e os entrevistadores, a veces, querían que non falasen, non? E justamente tuvo que nos demostrar ese argumento contrario, que xa hai moito que facer, a entrevista coral, porque para meterse con homens e mulleres falando de traballo, sobre todo unha cousa de mulleres e se contradín, e de aí que se unha riqueza da información. Mais. Ben, sobre
Son moitas cousas. Bueno, eu digo igual, que eu teño unha cousa que dicir, o que pasa que, bueno, eu sempre quería daros un pouco pé, non? E ten que ver con esta discusión con esta cuestión que estamos tratando e que estivo, eu creo que un pouco aquí presente dende a mañá, e é xustamente que eu creo que é moi difícil establecer esa separación entre o que é o traballo o achegarse á historia oral do historiador como científico social, digamos, e todas estas cuestións que ti estás reflectindo, non? Por iso tamén eu quería que estiveses aquí, non? Porque tes unha perspectiva nese sentido ampla e que permite velo no seu conxunto. É dicir, volvo un pouco con unha cuestión que xa comentamos, a pretensión de que a fonte oral, chamemos de fonte oral ou como ti lle chamabas as persoas, que me parece un poquinho máis influinte, non? Son unha fonte como outra calqueira, eu creo que é unha pretensión totalmente ficticia. Non é. É evidente que non é unha fonte como outra calqueira. E calquera persoa que ten traballado con fonte oral, ti o fixeches, e moitos dos que están aquí tamén, o sabe, non? Entón, para mí, un indicador clarísimo, cando alguén me di iso, a marxe de unha maneira máis ou menos automática, que ás veces non sai, de que esa persoa non traballou con fonte oral. Porque é imposible que ti digas, se traballaches con historia oral, que unha fonte como outra calquera. Digo, da perspectiva de historiar. Por lo menos esa é a miña percepción. Agora ben, sí que entraches nunha cuestión que me parece moi interesante, que é o tema dos límites que ti mesma fuches marcando, non? E aí sí que a dúbida, quizáis, é onde situamos exactamente eses límites. Ti dixeches que un momento isto entra dentro do terreo da, non sei como expresaste exactamente, da psicoanálise, no cal eu entendo que ti, porque tamén te afectou a ti personalmente, dixeches, bueno, pues, ata aquí eu aquí non podo entrar porque eu non teño esta capacidade nin esta formación. Pero o revés tamén é o mesmo. É dicir, unha persoa que ten formación en psicoanálise posiblemente non teña a mesma capacitación para entrar nunha cuestión histórica. Entón, é unha cuestión de ter tamén conciencia, non sei que te parece a ti, eu comento un pouco como ao teu parecer, non? É ter tamén un pouco conciencia do que son as túas capacidades, as túas limitacións, e aí ás veces os entrevistadores temos un pouco de tendencia quizáis a sentirnos excesivamente poderosos ou relevantes, e non o é. Polo tanto, ese cuidado eu interpreto a hora de chegarse a unha entrevista tamén con un pouco de humildade, dicir, e ás veces eso significa que tens que aceptar que hai cuestións que ti non vas poder resolver, nin vas poder intervir, e logo saber, non sei, se a ti se pasa, a mí me pasou, que te vas levar cousas. É dicir, que hai cousas que te van pasar nun proceso de investigación con historia oral que se poden pasar con outra cousa, non se teñen que pasar solamente coa historia oral, que se pode pasar tamén con outro tipo de documentación, pero dende logo coa historia oral que te van a acompañar. Eu, por exemplo, estive falando en positivo de todo o balance agora que presentamos Terra e Memoria, toda a cuestión de nomes e voces. Eu non tanto así en ámbitos tan grandes, pero en ámbitos máis reducidos, como se vai dicir, eu tamén digo que eu parei en nomes e voces porque eu non podía máis. Chegou un momento en que para min era unha cuestión que me supuña a min unha serie de custos emocionais que chegado un momento, pois non. Entón, eu creo que tamén eso é algo que é importante, por iso tamén quería que estiveraste aquí, que é importante compartilo, que é importante facelo notorio, non? E que tamén é parte, non é algo que haxa por que ocultar, non? Que o entrevistador, pois tamén, ou a entrevistadora,
tamén pode virse superado polo seu propio traballo. Non sei se a vos é algo que tamén vos leva a veces a reflexionar, pero eu sentíame un pouco un ladrón ás veces. Sentíame un ladrón porque eu dicía, a ver, eu realmente, cando estamos nós facendo estas investigacións, ao final, nós estamos facendo en favor da persoa que entrevistamos, pois me gustou isto quando dicías, pode buscar que se sinta orgullosa e representada a persoa, non é tal? Porque ao final sentíase a contradición, que ao final en realidade era moito máis o que recibíamos nós do que realmente a persoa que nos daba todo iso que daba, non? E, bueno, esa reflexión. Sí, son moitas cousas, claro. Sobre o de poñer os límites, pensaba, non? Nese caso concreto que vos decía, era porque unha das veciñas estaba entrando nunha historia super persoal e dolorosa, que era que seu pai maltrataba. Estaba entrando como moi aí. Entón, para min tamén aquí é atender outra vez o corpo e o grupo, e eu xa me estaba vendo como, non? Como estaba empezando a notar que... Non porque para min o tema fora especialmente delicado, que tamén, pero como para calquera persoa, non? Non era un límite persoal meu, sino como, estás entrando, non? Estaba vendo o grupo tamén, como... Era veciño, o seu pai tamén, non? Da parroquia. E sobre todo estaba vendo a ela que se estaba encaracolando, estaba entrando na súa historia, estaba perdendo de vista onde estaba. E isto tamén é moi importante, este límite, para cuidar a ela, porque ela veio a seguinte sesión e dixo, bueno, tedes que disculpar, porque outro día falei dunha cousa, non? Como tamén se estaba dando conta, entón é como moi importante, porque eso, estamos falando das súas vidas, estamos falando do pasado, é moi fácil que en algún resorte elas entren nalgo que non conscientemente están querendo compartir co grupo. Isto notase na atmosfera, se estás un pouco sensible, como... non? Entón aí, poder parala, que é unha arte tamén moi difícil de... Ben, con cariño, con delicadeza, non facendo a sentir inapropiada, pero si decir, hasta aquí, non? Como... Sí, este espazo, pois eso, imos a recoller as memorias colectivas, isto levaramos moitos momentos a momentos... Porque é cuidala a ela, non é só cuidarme a mí, que tamén, non? Como, este berenjenal, a ver como o manexo, porque non, fixemos formación de grupo, non sei que, pero non, como demasiado. Pero bueno, para darnos conta de cando entramos neses límites, é como, sí, estar atentas a esta... ao clima, ao que está pasando... Sí, creo que ten que ver con eso. E na outra cosa que comentabas, despois podemos, se non, pregúntame máis, que igual non che contestei de todo, pero, claro, para min, calquera proceso de investigación é tamén un proceso de autocoñecemento e de crecemento persoal, non? Si pasamos de ter o foco só no investigado a tamén telo nós, como axente investigador que está entrando en interrelación con unha serie de historias, podemos ir vendo cando nos estamos flipando que te cagas, cando estamos medrando como persoas, porque isto pasa tamén, e cando estamos saturándonos por completo. Eu aquí vexo é como... Sí, medrando como persoas é unha parte que me emociona porque eu non son a mesma despois de 6 sesións con eles, isto é algo increíble, non? E hai cosas que non é que podades ler os datos, é que son chips que che cambian na cabeza. Un día estaba, bueno, agora estou vivindo en Cabanas tamén, entón estaba fregando os cacharros e de repente mirei cara fora e aprendín algo do que tiña que ver cos obradoiros, que era de todas as veces que as persoas maiores me dixeran isto non é como antes sí que había xente, antes tal, pois houve un momento no obradoiro que me dixeron, ves este prado? Pois isto estaba cheo de cabezas, traballando, non? Esa imaxe quedoume moi forte e foi algo que aprendín, non? Que a miña maneira de mirar ese territorio agora e todo o territorio galego, hai algo que é diferente, non? Foi un proceso de crecemento persoal tamén. Entón, para mí é como super interesante ir revisando, o que pasa é que non temos os tempos, non? Moitas veces para decir, wow, que canta información hai aí útil para as nosas vidas. E despois tamén, porque escollemos, aquí eu non estou escollendo un tema de investigación, pero vos moitas veces sí, non? Penso, por exemplo, non sei se podo poñer o exemplo Fontán, de Fontán, non? Que estudia as encrobas. Por que escolledes os temas que escolledes? Quero dicir, moitas veces tedes un vínculo afectivo super fondo. Entón, claro, eso podemos levar a sitios insospeitados de crecemento persoal tamén, e de como cambia a vosa relación cunha comunidade que vos importa un montón, cun territorio que vos importa un montón, ou facervos por momentos decir,
non é demasiado, porque isto está falando da historia da vosa familia, da vosa historia persoal, entón, bueno, como estar alertas, non ter medo, pero saber, non? Tamén, pareceme moi sabio nun momento decir, todo empachado, non? Isto non nos pasou, oxalá un día nos pase, pero non podemos suficientes traballos de historia oral como para empacharnos e non sentirnos ladrones, pero teño yo ido a Bernardo Maiz, non sei se sabedes este historiador, bueno, en Ferrol é como moi coñecido, tamén no 36 e demais, que tuvo que parar. Ele dixo, nun momento que eu soñaba, entrevistaba a moitos torturadores, estaba como todo o tempo con sangue na cabeza, o sea, un rollo super paranoico, tuvo que parar un tempo, non? Entón, bueno, xa o decía antes, son terrenos delicados, entón estaba ben escoitarse tamén. Mais? Javier? Bueno, eu tamén quería aproveitar para avisarle por esta presentación e tamén por o traballo que facedes, que me parece moi interesante, e tamén aos organizadores por poñer esta presentación xusto despois da de Nereida, porque creo que amosa como un mesmo acto que facer unha entrevista pode ter diferentes vertentes, non? Unha moito máis académica e outra máis social, en que tamén se dá recoñecemento da mesma. E a miña pregunta era sobre estes libriños que vades facer, que xa chichedes se recolledes tamén nel as memorias traumáticas que xorden nas charlas, nas entrevistas orales. En concreto, por exemplo, na Guerra Civil, si se fala dos fascistas ou de delatores, etc. Si iso xorde en entrevistas ou incluídes tamén? Sí, de feito, bueno, é curioso porque en Soasara en concreto é un sitio moi curioso e non falan moito da guerra, moito da guerra. A mí foi o primeiro que me contaron, cando, nos facer un obradoiro de memoria, pois fala con Manuel de Menor, porque el da guerra é o que máis sabe, non falara nada da guerra, falara de memoria. Entón, son memorias traumáticas, pero ao mesmo tempo que neste lugar concreto as falan moitísimo, as teñen moi faladas, entón non diría que é algo incómodo para eles, porque están deseando que se escoiten, se alguén está facendo traballo de campo sobre este tema e quer ir ali, están encantados de contala, ainda que é dolorosa, vale? Cada vez que entramos, pois, bueno, os corpos resíntense. Pero si hai outras memorias incómodas, cada persoa e cada comunidade temos as memorias das que nos gusta falar e as que non nos gusta tanto, non? É certo que en 6 tardes tampouco dá para entrar moitísimo nas outras, dá máis para mapear das que sí queren falar, pero sí que houve temas máis incómodos, non? Como, por exemplo, evidentemente falando da guerra, non todos eran fuxidos, ainda que había moitos. Había veciños e había casas nas que pois, eran falangistas, eran delatores. Entón, bueno, incluílo con delicadeza, non? Por exemplo, logo na revisión sí que está incluído, non? Como eso, hai varias historias, si despois o ledes, que de delatores, con nomes e demais. Bueno, como algún matiz, despois cando releron, como, bueno, aquí igual quita este parentesco, non? Ou igual quita tal, pero bueno, sí que, bueno, no caso de Soasara tamén foron moi generosos, non? Con esas historias que ao mellor non dixera, pero o resto lles proían un poquinho máis. Eu creo que aí depende do grupo, e aquí para nós é importante que sexa o seu relato, non? Como decía Lourenzo, noutros casos, como, bueno, será o teu ou non, pero este dato é super importante que o coñeza a humanidade, non? Nos aquí nos un pouco máis con elas, pero sí que hai memorias incómodas, o que hai é que nomealas tamén ben, encarralas ben, non? Como que non estean fora de contexto, pero bueno, sí, en xeral a xente é moi xenerosa con isto, sí. Ben, hai tempo para unha máis, se alguén ten que buscar unha máis. Ben, a ver, vendo que non falara. Por alusións. Que presión, está moi de profe, Nada, que depois espero ter tempo tamén para tomarle algo con ela, non ter tempo para falar con ela, aproveito así, xa que tamén me xa escoitando, non? Que, bueno, eu coñezo e xa temos falado destas cousas moitas veces, non? Pero, bueno, eu creo que hoxe quedamos todos con a percepción de que estes traballos son super necesarios, entón isto para vos, non? Para Rexenerando e para a xente que está traballando nestas cuestións desde esa perspectiva da intervención, porque moitas veces digamos que son dous campos que están claramente diferenciados, non? A investigación e a intervención, e eu creo que non sempre teñen por que estar dotando, non?
E, de feito, probablemente, na liña do que comentaba antes de Lourenzo, pois, o vosso traballo de OP, non? A que outra xente continuase tirando deses fíos. E eu creo que da parte da investigación tamén hai que ter esa percepción, non? De canto podemos aportar. E entón, eu creo que é unha reflexión relevante, que ten moito que ver co que facedes, entón eu felicito en xeral e a outra en particular, e tamén polo ben que falan, porque dá justo escoitada. Nada, eu estaba pensando un pouco, porque, claro, últimamente, pues, bueno, estou facendo moitas entrevistas e traballando moito con iso que aquí chamamos fonte oral, non? E traballando moito con persoas, e canto as máis entrevistas fago, pues, máis preguntas se me xeran moitas veces a hora de transmitir o que eu vou recollendo. Quer dizer, vos como transmitides, por exemplo, os silencios que xogan? Ou como facedes, claro, cando hai unha sesión que estás tratando de determinado tema e probablemente haxa persoas que falen máis sobre iso e outras que falen menos e moitas veces hai que animar a conversa porque, bueno, supoño que nivelar tamén perfis, non? Haberá persoas que teñan máis carisma e máis carácter a hora de falar e tal, pero outras veces haberá persoas que non queiran falar disso, non? E como transmitides eses silencios? E antes falábamos disso, eu, por exemplo, agora facendo transcripcións de conversas moi longas, non? Cústame encontrar a maneira na que, é dicir, non é só o que contan, sino o que non contan, non? E cantos conceptos nos faltan para entender iso que non nos contan, non? Cada silencio final tamén é diferente, pero non sei se te reflexionado sobre esa cuestión. Sí. Empezando pola... Podo contestar? Sí, podes. Sí, está ben. Pola primeira cuestión que colocabas, a nós tamén nos dá moita pena que estea separado, non? Como esta parte máis de acción, intervención de investigación. Eu personalmente voto moito de menos ter tempo para eso, o que dicía ao comezo, non? Integrar esas ferramentas que vos aquí estades diseñando e dándolle máis tempo, eu tamén as preciso para o meu traballo. Entón, voto de menos ter máis tempo e voto de menos ter máis espazos con vos. Dicía a Manuel, estou como moi contenta de estar en historia, preciso falar con xente de historia e non de facilitación de grupos e educación social, que tamén, pero como, que estades investigando, que estades facendo? Eu preciso para o meu traballo. E vos, hai algo desto que igual vos pode resultar interesante, entón, moi ben organizar este tipo de cousas, e eu quero moitas máis, non? Porque vexo que, bueno, está unha IVA histórica, que a UNI vai por aquí, o mundo laboral vai por alá, entón é como, empezar a rozarnos e a facer máis proxectos xuntas tamén, non? Como, bueno,